Ourense, a maiores de converterse no verán na sartén de España, é tamén nos últimos anos un deserto cultural. Como todos sabedes, temos un alcalde convertido nun cutre presidente de comisión de festas. As festas patronais no concello de Ourense e no rural existiron toda a vida. A realidade na cidade de Ourense é que todos os veciños e veciñas que queiran disfrutar de algún tipo de oferta cultural teñen que moverse a outros municipios ou cidades da nosa comunidade autónoma. Isto é totalmente lamentable e máis cando estamos falando da terceira cidade de Galicia, onde non hai ningún tipo de programación por parte do Concello de Ourense para satisfacer esa demanda nun mes tamén, nuns meses de verán, nos que os turistas visitan a nosa cidade. Por isto, o Grupo Municipal Socialista levará unha iniciativa ao vindeiro pleno exixindo que o alcalde de Ourense, que o actual goberno municipal, presente unha oferta cultural para estes meses de verán e que sea continua no tempo. Queremos que Ourense deixe de ser un deserto cultural e que sexa un oasis da cultura para todos os turistas, veciños e mocidade da nosa cidade.